Hola.
Bueno, pues damos comezo ao pleno do día 25 de xaneiro de 2023. Punto número 1, a aprobación se procede á acta anterior. A acta que se trae é a del 30 de novembro de 2022. Algo que añadir nesta acta? Non? Pues realizamos a votación. Votos a favor? Por unanimidade. Moi ben, punto número 2, hai que facer a inclusión deste punto, que é a ratificación da modificación do proxecto e a reparación de camiño de Chamoso, incluído no POS 2021 da Deputación da Coruña. Este punto non había sido aprobado polo Pleno, polo cual, bueno, hai que traerlo a súa ratificación. Así que votamos a inclusión deste punto no orden do día. Votos a favor? Por unanimidade. Ben, pois informa a secretaria. Bueno, sabes que tivemos que facer un modificado do proxecto por petición de Diputación. Diputación solicita que se faga outro acordo plenario, pero para axilizar permiten que o fagamos por resolución de alcaldía e con posterior ratificación no pleno, que foi o que fixemos neste caso. Moitas gracias. Pues realicemos a primeiro turno de palabras. Señora Arias. Sí, hola, buenas tardes a todos. La posición del Partido Popular va a ser la abstención, pero sinceramente estamos siempre con lo mismo. Hacer las cosas bien desde el principio para este gobierno parece que es imposible. Estamos continuamente trayendo de nuevo a pleno cosas que en teoría ya estaban. Pero claro, estamos por lo que parece más a otros temas, más de partido, que para preocuparnos por el bienestar de los vecinos, y así nos va. Muchas gracias, señora Arias. Señor Sardiña. Sí, boa tarde a todos e a todas. Sobre este tema, pois xa parece como a Fonte Lucía. Non sei, nun pleno lanzaban unhas salvas a Fonte Lucía, tamén lle poden lanzar outra salva ao Camiño de Chamoso, non? Xa vimos este proxecto repetido e tripetido neste pleno en varias ocasións. Sabemos cal foi a xestión deste proxecto, todo un exemplo do que non hai que facer. Sabemos que por advertencias de outras administracións pois tiveron que facer unha corrección dun arqueta de augas. Esa corrección pois levoulle máis tempo que ir e volver a China a pé. E creo que neste caso pois menos mal que lles dixeron outras administracións que tiñan mala a recollida de augas, porque vendo o resultante de outros camiños e as recollidas de augas que están facendo, por exemplo, no camiño da Corredera da Igrexa en San Martiño do Porto, que vai directamente un río a estrada autonómica que vai dende Cardeita ata Ares Mugardos, por exemplo, ou vai a un paseo polos camiños de Súa Serra ou de Reguela, que tamén fixeron nesta legislatura. En eses camiños é que non teñen nin 2 nin 3 anos, é que non teñen nada, están atravesados por ríos de auga cada vez que ven un choupe, non? Nalgún caso, pasouselles por alto algo tan sinxelo no camiño que vai no camiño de Reguela, no camiño que vai a Xicos, de que había que mellorar o paso dun dos ríos que está antes do Someiro, bueno, xusto antes do Someiro, que actualmente, no que vai de inverno, de outono, pois xa pasou 3 veces por riba do camiño. 3 veces. E vostedes non son conscientes de absolutamente de nada. Sinceramente, unha máis. Votaremos a favor porque estamos de acordo con que hai que amañar os camiños, pero volvo a reiterar, teñan a vergonza de bachear o Camiño de Chamoso e outros que están por aí. Teñan a vergonza. Só iso, nada máis. Moitas gracias. Segundo turno de palabra. Boa tarde a todos e a todas. Si ven outra vez o Camiño de Chamoso a pleno é porque hai que cumprir unha serie de requisitos que se piden e terá que vir as veces que faga falta. Non ven por outra cousa, nada máis. Nada máis. Moitas gracias. Segundo turno de palabra. Ningún. Moi ben, pues realizamos a votación. Votos a favor? 7. Abstencións? 4. Moitas gracias. Pasamos á segunda parte de control de órganos da corporación. Informes da presidencia. Resolucións da alcaldía. Informe a secretaria.
Dase conta dende a resolución da alcaldía 1576-2022 de 25 de novembro ata a resolución 37-2023 de 19 de xaneiro. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 4, mocións de urxencia. Señor Sardiña. Sí, nós tiñamos unha proposta para facer a este pleno en relación con algunha información que saiu pois, nestes últimos meses é relativa pois, á situación da Casa Grande de Cabanas. Entendemos que é un ben de interese cultural que non está así declarado e a nosa proposta pois, vai encaminhada a pois, dúas cuestións, que é abrir expediente para solicitar a declaración de ben de interese cultural da Casa Grande de Cabanas e dous, facultar a alcaldía para todos os trámites necesarios. Entendemos que é urxente, porque evidentemente está nun proceso de venta neste momento, que coñecemos todos e todas. En este caso, pois, para nós é unha cuestión simbólica que aparte de pasear por aí, andar pois, por feiras e outras cousas, que se faga un traballo real, que falta nesta corporación, non? En canto a estes temas. Sintomático que outros concellos da volta pois, teñan bens de interese cultural e que en Cabanas teñamos sen eles. Simplemente temos unha protección xenérica derivada do que hai un escudo aí, que iso xa o converte en ben de interese cultural, pero require un traballo maior e, polo tanto, queremos impulsar dende o pleno, porque dende o goberno non hai esa posibilidade, este tipo de proposta. Nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias. Primeiro turno de palabra. Alguén quere indicar algo? Non. Pues realizamos a votación. Votos a favor? Por unanimidade. Ben, propoña a moción, señor Sardiña. Ben, moitas grazas polo apoio. En canto á exposición de motivos, temos que explicar dúas cousas bastante sinxelas. É dicir, isto está marcado dentro do que é a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, que é do 16 de maio de 2016, dentro do que é a Lei do 1685, de 25 de xuño do Patrimonio Histórico Español, e despois, pois, bueno, unha serie de correccións de ratas, etc. En este caso, pois, a Casa Grande de Cabanas, que foi pois, impulsada e construída por don Francisco das Seixas e Losada, construída dirixidas as obras polo maestro Toribio de la Vega, pois é unha casa singular que ten unhas características moi específicas e que acolleu, concretamente, pois, unha das coleccións de insectos e de variedade de animais galegos, impulsado por un naturalista moi coñecido, Ferrolán, que neste momento non está aí, pero que estivo. Neste sentido, o seu valor en canto a construcción, é un pazo renacentista, fai unha construcción singular na comarca. É unha mágoa que o Concello non impulse esta creación deste ben de interese cultural, porque realmente isto abriría ao público a visitas a ese espazo. Neste momento, aínda que no Pexón temos apuntado que está en trámite, non hai nada feito. Eu creo que o Concello sí que debe de impulsar esa declaración e a Xunta debe de recibir, evidentemente, ben informada, con todos os informes, hai publicacións científicas sobre este ben, hai información suficiente como para impulsar esta declaración. En ese sentido, sería un primeiro paso que debemos de tomar antes de calquera outro, porque solicitar o mellor a Deputación, a Xunta de Galicia, que adquiran ese ben, pois previamente a corporación tería que darlle suficiente importancia como para facer esa solicitude. Nos, se estiveramos no goberno, se teríamos solicitado esa declaración xa hai moito tempo. E, ademais, agora, aproveitando que está a venda, que xa leva moito tempo a venda tamén, pois impulsaríamos a compra por parte tanto da Deputación, facéndolle unha proposta directamente á Deputación e facendo tamén unha proposta colateral tamén á Xunta para que o Concello de Cabanas non pode asumir esa compra, iso é evidente para o noso ver,
pero si outras institucións de outro nivel e vendo a singularidade desta construción e o simbolismo que ten, é todo un símbolo de Cabanas, porque en Cabanas, a ver, miren que non temos historia aquí, non? Pero resulta que non temos ningún interese cultural que nos poña un pouco, que nos coloque dentro que a comarca do Eume como un sitio de referencia de visitantes, non? En ese sentido, pois, a visto do exposto, propoñemos ao Pleno da Corporación que acorde abrir expediente para solicitar a declaración de ben de interese cultural da Casa Grande de Cabanas e, dous, facultar a alcaldía para todos os trámites necesarios. Esa sería a nosa proposta. Nada máis. Muchas gracias. Primer turno de palabra. Vale. Segundo turno de palabra. Señora Arias. Sí, bueno, pues sinceramente parece una propuesta interesante. Efectivamente es una pena que algo así se pierda o en algún momento pueda llegar a caer en las manos equivocadas y sinceramente, efectivamente yo creo que con la colaboración de otras administraciones podría perfectamente adquirirse y sí que es un punto de referencia en Cabanas. Sinceramente desconocía el tema de los insectos, no lo sabía, pero es evidente que ya solo como valor arquitectónico es importantísimo. Entonces, yo creo que, bueno, sinceramente, es algo muy interesante. Indicarle, señor Sardiña, que dende o Goberno aceptamos esta posibilidade. Sí que é verdade que hubo, dende que saleu a nova en prensa, sí que hubo algunha administración, sí que falando en este caso coa Diputación, sí que se interesaron pola situación da Casa Grande. En principio, sin matizar absolutamente nada de la compra, ni nada por el estilo, pero bueno, sí que es verdad que, bueno, a raíz da nueva que salió en prensa, sí que podemos decir de que, bueno, as administracións igual sí estarían interesadas na súa adquisición, así que dende o Goberno vemos moi positivo esta medida e miraremos de levar a cabo estes trámites. Dicir, o naturalista que é o naturalista ferrolán Víctor López Seoane, que casou cunha das donas, bueno, cunha señora que era propietaria deste ben, tamén das Torres do Anllo, na zona de Bergantiños, non? Bueno, este señor estudou bacharelato en Compostela, despois en Madrid estudou Medicina e Ciencias, e ao casar con esta señora da Casta de Riobó, estableceu aquí, curiosamente, toda esa colección que hai parte na Coruña, pero hai outra parte que está perdida polo resto do mundo, é dicir, non está toda localizada. Era unha colección moi importante. Algúns veciños daqui de Cabanas podenlles explicar, porque sí que viron esa colección, porque ainda estivo ata mediados dos anos 50, quero recordar, non sei se oíron falar, pero creo que sí. E aí había en caixóns, había moitísimo material de moitas especies moi diversas. Entón, iso para nós é unha maneira de poñer en valor ese ben e, ademais, darlle máis profundidade á situación. Ademais, estamos aquí ao lado das Fragas do Eume. Este ben ten un potencial que nin nós mesmos somos capaces de calibrar e as posibilidades que podría ter a hora de un revulsivo en canto a un cambio de tendencia no que actualmente as visitas a Cabanas, porque están todas centradas na praia, non somos a praia e non somos nada máis. En algún momento teremos que pensar en diversificarnos un pouco máis co apoio de outras administracións, porque o Concello evidentemente non pode facelo. En este sentido, vai esta proposta. Entón, nada máis. Moitas gracias. Muchas gracias. Bueno, realicemos a votación de este punto. ¿Votos a favor? Por unanimidad. ¿Ten alguna moción máis, señor Sardiña? Non? Pues realicemos o seguinte punto do día. Punto número 5, regos e preguntas. Partido Popular. Sí. Bueno, nosotros vamos a ser muy breves, pero evidentemente hay un punto que no podemos dejar pasar, que es el punto de los presupuestos. Nunca tan tarde en este concello.
si ustedes hacen un poco de memoria, se quejaban cuando el Partido Popular los sacaba in extremis a finales de diciembre y ya les parecía, pues eso, impresentable, tarde, una vergüenza, no ponerse a trabajar a tiempo, etcétera, etcétera. Pues ya me dirán entonces qué tenemos que decirles nosotros en estos momentos que se encuentran ustedes en el Gobierno, porque estamos ahora mismo a 25 de enero del 2023 y ni están ni se les espera. Entonces, de verdad, impresentable. No podemos más que echárselo en cara, no podemos más que ponerlo en relevancia delante de nuestros vecinos y vecinas y que se den cuenta que este Gobierno es incapaz de sacar unos presupuestos dentro del 2022. Vergonzoso, de verdad. En cualquier caso, ¿tienen ustedes previsión de sacar los presupuestos en breve? ¿Se sabe algo? ¿Vamos a seguir a la deriva? Ustedes dirán. Muchas gracias, señora Arias. Bueno, a la deriva no vamos, que están prorrogados los presupuestos. En las próximas semanas se convocará ya la comisión. Esperemos que la semana que viene o como más tarde la siguiente se convoque la comisión para iniciar los presupuestos municipales. O sea que si no entiendo mal, estamos hablando de como muy pronto, mediados de febrero. Como muy pronto. Bueno, pues usted me dirá si le parece forma de trabajar, si le parece, quiero decir, vamos a ver, esto es el Concello de Cabanas, ustedes no están gobernando ni la ciudad de Madrid, ni la ciudad de Barcelona, Dios me libre que tuviesen que gobernar algo así. Quiero decir, de verdad, ¿qué excusa hay? ¿Por qué tienen ustedes un motivo por el cual le están tardando tanto? Señora Arias, este año sobre todo hay ciertos cambios que, bueno, este mes se quiere comprobar sobre todo el capítulo 1, que hay bastantes variaciones en el capítulo 1 y estamos esperando por los últimos datos para cerrar el capítulo 1 de manera definitiva, que lo cerraremos, ya le digo, como más tarde la semana que viene y ya convocar la comisión. Bueno, pues que haya suerte por el bien del concello, porque ya digo, pasarán ustedes a la historia reciente de Cabanas como el Gobierno que ha sido incapaz de sacar los presupuestos en un tiempo razonable. Y, señor alcalde, usted de verdad está poniendo esta cara de me viene usted con esto, pero es que cuando ustedes estaban en la oposición machacaban al Gobierno del Partido Popular por hacerlo a finales de diciembre. Entonces, no podemos por menos que echarles en cara que ustedes como muy pronto se ponen en mediados de febrero. Es evidente, estamos aquí para eso. Entonces, es mi obligación decirles que es impresentable tardar tanto para unos presupuestos en un concello tan pequeño. Impresentable, señor alcalde. Bien, cambiando de tema, porque no los van a sacar antes por más que maree la perdiz, ¿verdad? Con respecto a la posibilidad de unirnos a plenos telemáticos por un tema de conciliación familiar, principalmente, y también laboral, evidentemente. Usted se comprometió, digamos, o por lo menos habló del tema, que más o menos a la altura del mes de septiembre, pues seguramente tendría usted un borrador para poder hacer, en caso de necesidad, por conciliación laboral o familiar, los plenos telemáticos. Estamos a finales de enero 2023. Yo no he visto, y no sé si mis compañeros han visto algún tipo de borrador. ¿Qué se sabe de esto? Porque después se les llena la boca con el tema de la igualdad, la conciliación familiar, etcétera, etcétera. Pero al final, lo de ponerlo en práctica, no, ¿verdad? Pues como le contesté en el último pleno, estaba pendiente de revisión de secretaría, que tenía el borrador. La secretaria ahora mismo pues no tiene bastantes frentes abiertos, está con otras cosas y en el momento que la secretaria tenga tiempo para hacer frente a ese informe e informar bien de cómo es el tema de los plenos telemáticos, porque sí que es verdad que es un tema un poquito, bueno, hay que verlo legalmente bien cómo se puede recoger. Esperemos que a lo largo de estos meses se pueda llevar a cabo, señores.
Sí, evidentemente hay que hacerlo dentro del marco legal, eso es indiscutible. Pero bueno, ya digo, van pasando meses, yo entiendo que hay muchos frentes abiertos, muchas cosas que hacer, pero desde luego después que no se les llene, por favor, la boca con el tema de la igualdad, ¿verdad? Después llevamos charlas al colegio, que está muy bien, por favor, todo eso es necesario, evidentemente, pero llevamos charlas al colegio sobre igualdad, etcétera. Pero cuando hay que ponerlo en práctica, ¿verdad? Cuando hay que apoyar a los padres y madres de familia para que puedan conciliar, pues resulta que no, ¿verdad? Eso no. Entonces, pues mire, yo como madre de familia afectada y como ciudadana, ahora más que como portavoz, pues también tengo que echárselo en cara, evidentemente, porque pues no facilitan la labor. Entonces, las charlas están muy bien, pero el ponerlo en práctica está mucho mejor que las charlas. Bien, por lo demás, podríamos pues hablar de lo de siempre, ¿verdad? Podríamos hablar, evidentemente, pues de cómo están los caminos, podríamos hablar de cómo están los parques, pero lo de siempre. Y nos van a contar lo de siempre, que no lo ven tan mal, que no les consta, que los vecinos no les avisan, que no hay tiempo, que la hierba crece, etcétera. Entonces, ni me voy a gastar en eso. Simplemente, nada, que se den un paseo por el concello, como nos lo damos todos los vecinos, independientemente de sexo, color, religión y afiliación política, y que ustedes, sinceramente, tengan una conversación interna con ustedes mismos y si les parece que es de recibo cómo está el concello en estos momentos. Simplemente eso. Gracias. Muchas gracias, señor Arias. Señor Sardiña. Ben, pois, non por abundar non vai ser menos importante, claro, os orzamentos son importantes. Vostedes, un orzamento en Cabanas, cando hai maioría absoluta ou cando hai un acordo entre distintos grupos para que, además, no seu acordo estaba recollido entre os 3 partidos políticos que forman o goberno, que se comprometían a sacar os orzamentos e todo iso, non? Pois, vostede mesmo, o alcalde, contestou nos a nós no pleno de novembro que os orzamentos para decembro. E a nosa sorpresa foi chegar ao día 28 de decembro a unha reunión e ni siquiera soubemos que non nos dixo que non ían, non se nos dixo absolutamente nada. É un tema de persoal, ademais. Pero a ver, pues, informalmente podes decir, pues, os orzamentos non van ou tal, non? Pues poden ter esa deferencia, non? Pues, sexamos honestos, non? De alguma maneira. Pues mira, non van. Vale. Entón, nin iso. Entón, non sabemos xa a que aternos con vostedes. A pregunta é, se chegan a acordo entre os socios de goberno, porque eu creo que máis que o cortina de fume esa de que teñen que facer unhas cálculos aí do capítulo 1, eu creo que é un problema máis de acordo entre os socios de goberno. Cando teñen previsto aprobar os orzamentos? Pois os orzamentos, o resto do orzamento xa está prácticamente cerrado, falta concretar unha vez que se teña a cifra do capítulo 1 definitiva, pois evidentemente habrá que tocar outras cousas, pero os orzamentos están pechados. No momento que teñamos ese dato, pues, iniciaremos o procedimento de orzamentos. Así que esperemos que para a semana, ao longo da semana que ven, se podan levar a cabo, é dicir, ao inicio. Vale. Bueno, prácticamente, que iso quere decir que aínda hai flecos, polo que vexo, non? Eu que vi nas xuntas de delegados é que estaba en tesorería o orzamento, a última información que teño. Non precisamente dependía de cálculos, pero non sei. Ao final, que está en tesorería, está en cálculos, non o temos claro. Poderon explicar? Pois están facendo o capítulo 1 Secretaría de Intervención, señor Sardiña. Secretaría de Intervención agora. Sí, bueno, a Secretaría de Intervención é o personal auxiliar que ten Secretaría de Intervención. Vale. Ben, pois como non sabemos, nos preguntamos. En calquera caso, pois iso, se fai falta un apoio que teña en conta que o noso apoio non é gratis. Xa lle dixemos cando falamos a primeira vez, xa lle dixemos que o que están facendo absolutamente fatal, pero fatal por todas as maneiras. Entón, ou cambian moito, ou senón, o noso apoio non van levar. Iso teño claro. Segunda cuestión é sobre as bases de consolidación, que tivemos unha reunión pasado 28 de decembro da mesa paritaria, do convenio, persoal laboral,
E tamén houve unha mesa xeral, non, a continuación. Entón, para a nosa sorpresa, atopámonos con unha publicación na página web, non? En relación a que foran aprobadas, non sei que, non entendemos moito esa publicación, porque nin a mesa paritaria ou a comisión paritaria, que o único que pode facer é dictaminar, non pode aprobar nada, iso primeiro. Nin a mesa xeral, que o que pode facer é negociar e non aprobar nada, son competentes para a súa aprobación. Xa diriximos un escrito o 9 de xaneiro explicando cal era a situación. E mandámoslo a todos os membros, é dicir, foi un correo electrónico que en principio agardábamos polo menos unha resposta. A día de hoxe, estamos a 25 de xaneiro, e resulta que nin se nos dignou a dicir nin bos días. As persoas responsables, porque diriximos unha solicitud ao alcalde, non nos contestou. A consellería de persoal xa sabemos o que hai, pero polo menos o alcalde debería ter a dignidade de contestar, non? En ese sentido, non sabemos se ese correo electrónico xa se perdeu por Cabo Verde ou estaba nas vacacións de agosto ou non sabemos. As contestacións estas que dan cando se lles ocorren así nos plenos son variadas e variopintas, vale? Xa non é que... Entón, podeme xustificar alguén do goberno que andan a enredar coas bases de consolidación para que non están publicadas a estas alturas? Boa tarde a todos e a todas. As bases de consolidación se levaron á mesa xeral de negociación o día 28, quedaron acordadas e negociadas como un documento xeral que había que facerlle certas modificacións e introduccións. Se estuveron facendo esas modificacións que aportaron todas as organizacións sindicais nas mesas de negociación. Tamén algunha aportación que se fixo anteriormente na comisión paritaria. Se editou o documento e se abriu o expediente para a fiscalización. En cando este a fiscalización se mandan a publicar, pero as bases están negociadas e aprobadas por todas as partes que asistiron á mesa xeral de negociación desde o 28 de decembro. Entón, podes solicitar unha certificación do ditame da comisión paritaria? Existe esa certificación do ditame? Houve un ditame por parte da comisión paritaria non ten... Perdón, déxeme rematar a pregunta. Houve o ditame da comisión paritaria sobre as bases, porque ese é un trámite esencial, señora concelleira. Non é negociar só, é informar. A comisión paritaria non fixo algunha modificación, fixo varias modificacións de calado. E cando comprobamos os documentos, vimos que non estaban incorporadas, pese a que todos nesa comisión, todos estábamos de acordo con esas propostas que fixeron algúns dos traballadores que estaban ali. Creo recordar é o que supoño terei que pedir a acta, porque ao final, polo que vemos, efectivamente, sí que hai enredos. Sí que hai enredos, e cóllese o que lle parece e o que non. Entón, se vostede está nun órgano colexiado, o mínimo é respetar ese órgano colexiado. O mínimo. E dirixirse a él con educación, que non o fixo no correo que nos enviou. Iso é o mínimo. Non por ser concelleira de persoal, vostede pode tratarnos como se fóramos trapos. Nin se lle ocorra. Nin se lle ocorra. Mire o que lle digo. E segundo, tratar como trapos os traballadores é porque non ten as bases a día de hoxe publicadas. Está tratando como trapos os traballadores e traballadoras deste concello e os concelleiros que tamén temos representación nesa comisión paritaria. Mire o que lle digo. E xa está ben. Houbo non algunha, houbo modificacións, propostas de calado, estábamos de acordo e manifestamos o noso acordo. Onde están esas modificacións feitas nas bases que dixo que eran xa as que iban para non sei que? Sin siquiera ter a decencia de preguntarnos, están ben? Segundo que falamos.
que é un mínimo de educación. Un mínimo. Existe ese mínimo para vostede? Pregúntolle. En primeiro lugar, a Comisión Paritaria se lle dá conta das bases, pero non decide sobre as bases. Quen decide sobre as bases é a Mesa Xeral de Negociación. Dimos conta nesa comisión paritaria do documento que íbamos a propoñer sobre as bases precisamente para que todos os traballadores e traballadoras que non iban a estar presentes na Mesa Xeral de Negociación e que se vían directamente afectados se fixeran, visualizaran o documento e fixeran as súas aportacións. Se trataron na seguinte reunión da Mesa Xeral de Negociación, se trataron todos os puntos, un por un, dos que se tomaron nota. O que pasa que algún se aprobou e outro se decidiu que como había outras modificacións que melloraban ese punto, que quedarían igual. Vale? Pero sí se tiveron en conta e sí se levaron á seguinte reunión, que é quen decide, que é onde están a representación da parte sindical, sí que se levaron todos os puntos tratados na reunión anterior. Se levaron todos os puntos tratados. Efectivamente, falta de respeto á Comisión Paritaria absoluta por parte da delegada de persoal, constatado xa abertamente, ou seja, a Comisión Paritaria non pode dictaminar, porque o di a Concelleira de Persoal, que está por riba da Comisión Paritaria e de todo o que haxa, non? Ou seja, incluso está por riba deste pleno. Verdade? Quen decidiu? A Comisión Paritaria... Quen decidiu facer os cambios? Ao final... Non me interrumpa, que agora estou falando eu, por favor. Estou preguntando eu. É vostede que me interrompeu. Faga o favor de respetar os seus compañeiros de corporación. Decidiu os cambios a Mesa Xeral de Negociación, que é quen ten que decidir. A Mesa Xeral de Negociación ten que negociar. Non decide. A Comisión Paritaria pode informarse e facer un dictame. Quen lle quitou esa potestade? Vostede. Estou preguntando. Quen lle quitou esa potestade? Vostede. Pode informar favorablemente ou desfavorablemente esas bases. Sabío. Sabio. Outra cousa que omite. A que sí? A que sí? Non sei que dictame pretende dunha comisión paritaria na que vostede, por exemplo, non fixo ningunha proposta. Está mentindo como pode ser. Ningunha proposta. Está mentindo. Eu dixenlles claramente, fíxese vostede como está mentindo. Non fixo ningunha proposta. Fíxese vostede como está mentindo. Claro que lle fixe unha proposta moi clara e moi concisa. As bases da FEMP. E vostede ni siquiera as mirou. Verdade? Porque, evidentemente, se eu lle falo das bases da FEM, sería porque este concelleiro mirou as bases da FEM, verdade? E fixose esa proposta. Os traballadores que estaban falando ali tamén fixeron esa proposta. Eu estaba apoiando a proposta dos traballadores. Ao mellor interese hoxe. Seguramente. Porque estaba máis enredada mirando outras bases ou negociando con outros traballadores. Porque, ao final, bueno, que isto xa é demasiado. É demasiado, con vostede. Suxírolle, á vista deste debate, que faga o seu traballo e que respete os demais, porque non o fai, de ninguna das maneiras. Pero de ninguna. Acabamos de demostrar claramente cal é a súa maneira de actuar. Ben. Continúo. O Goberno local pode nos dar unha explicación das distintas inundacións que se produciron en diversas zonas do Concello de Cabanas, que en algún caso son crónicas, non? Por evidentes deficiencias sen resolver e que manifestamos neste pleno. Sí, señor Sardiña. Inundacións que se viviron no Concello de Cabanas o fin de semana do 23-24 de decembro. Sobre todo foron as máis importantes.
Houbo algún río que desbordou sen afectar a vivendas, pero bueno, sí que estuvo a piques de afectar a vivendas. Despois sí que as inundacións máis importantes estiveron na zona do Areal, donde se anegaron varias fincas de vivendas, garaxes, algunha vivenda tamén foi afectada. O motivo principal é que, choveu moita cantidad de auga en moi pouco tempo, e o colector xeral de saneamento non foi capaz de recoller toda a auga que estaba entrando nese colector, por lo cual o colector empezou a desbordar e evidentemente toda a rede quedou colapsada, vale? Por iso, en moitos sitios as aguas nin o colector de aguas residuais nin os colectores que hai de aguas pluviales non foron capaces de coller toda a auga. Houbo toda a zona de Adeza e Verxeles foi afectada, a zona do Sarga, a zona onde está a Casa de Xanares e a zona da Madalena. Son as zonas que viveron as inundacións máis importantes. Ben, tivo creo que unha reunión cos veciños da zona do Areal, non? Que sufriron estas inundacións. A que conclusión chegou con eles e a que se comprometeu? Pois a conclusión que chegamos con eles foi que, eles evidentemente hai un problema de raíz, que algunhas casas ainda están conectadas ao río do Penso, vale? Evidentemente, esperemos que nun futuro non moi lexano se poda solucionar esa conexión. Vaise tamén revisar o colector xeral de augas pluviais, por se tamén ten algo de residuo, para poderlo limpiar. De feito, xa a cuadrilla de obras e servicios xa está avisada para facelo de maneira inmediata, cando teñan tempo, porque ahora mesmo con tanto temporal e con tanta cousa que veo en tan pouco tempo non dan feito. E logo tamén estamos a esperas da obra de Augas de Galicia, porque sí que é verdade que esa obra vai axudar moito á hora de poder recoller toda esa auga que outro día o colector que temos actualmente non tivo capacidade de poder coller, non? Porque o tanque de tormentas tamén vai servir de almacén nun caso excepcional como pode ser o do outro día, non? Entonces, esperemos que entre a obra de Augas de Galicia, cando se termine, e os traballos que podamos facer nós cos colectores que xa temos, reduzcamos notablemente o risco de inundacións, non? Pero, o risco cero nunca vai existir, é dicir, a posibilidade de que se volva a negar pode existir, porque, se caen torrenciais como caeron, a climatoloxía é como é, sí que é verdade que hai que ter as instalacións o mellor posible para que non volva a pasar. Ben, claro, está me dicindo unha serie de cuestións. O que pasa é que eu non teño moi claro porque todo enfoca cara ao saneamento. Seguen enfocando todo cara ao saneamento. A ver, efectivamente, o saneamento tivo un problema. En este caso, o único problema que houve foi que se alagou a zona do 8, porque saltaron as tapas. O saneamento na zona do 8, vale? Relativa ao posible problema do tanque de tormentas, non? Esa é a situación actual. Foi o único que rebordou saneamento. Tamén rebordou o do Barreiro, pero o do Barreiro non é un problema de tanque de tormentas, é un problema de paso do río Castro ou do río Dana, que ali hai un estreitamento dese tubo, e na obra que se fixo da Deputación, o resultante foi que se meteron aguas que non se deberían ter metido,
e iso convertese nun río durante varias semanas, botando continuamente, non? Entón, colle augas pluviais a maiores e despois ten pouca saída. Entón, aí a parte de tormentas, pois tampouco, polo que nos analizamos, realmente non é o resultante, non? E hai o terceiro factor que xa lle dixemos no seu momento, cando aprobaron a obra, bueno, da reforma esta que fixeron do colector ali do Sarga, efectivamente o Sarga non se inundou. Era a solución que tiñan, claro. Pero que resulta que todos os demais veciños sí. Entón, seguiron co problema, porque aí o problema, tal e como lle manifestei, é que as inundacións do río Penso non espera. Entón, vostedes non actuaron e non resolveron o problema dese río. E acórdese, porque yo dixenllo nun pleno, con estas palabras, ademais, dixenlle as inundacións non esperan. Acórdase, verdade? Dende aquela ata hoxe non fixeron nada. Bueno, teño que puntualizarlle unha cousa. Di vostede que foi polas intensas choivas. Polas intensas choivas, as inundacións que se produciron foron en Pontedeume, no mesmo día que choveu. As alagamentos de Cabanas foron o día seguinte, acórdese. Seguiu chovendo, evidentemente. Aí discrepo, señor Sardeña. Sí, bueno, discrepo que queira, pero o día anterior en Pontedeume alagouse toda Ricardo Sánchez. Pois os operativos de protección civil xa empezaron o día 23. Igual vostede non o sabe, pero xa empezaron o día 23. O día anterior, toda a noite o do 23 ao 24. que houbo forte foi o de Ricardo Sánchez. A Cabanas ainda non acabara de baixar toda a arrollada que veu despois. Que, a ver, estábamos ali e víamos como viña subindo a auga. Non foi precisamente o día anterior. Porque aí o río fai unha especie de balsas, por se non o saben. Sí? Eu digo na zona de aquí, na zona de Ala si pode ser. Na zona de Ala tamén, pois, miren, onde actúan, fan unha, porque ao final, as obras que houve no Paseo da Madalena, inundación. As obras que fixeron aquí na zona do Sarga, inundación. Eu xa non sei o que pensar. Se pasa coas recollidas de auga, xa non sei o que pasará coas demais, non? Pero bueno, é simple deducción, Por matizarlle unha cousa, señor Sardeña, que a obra da Madalena está sen rematar, polo cual o que se fixo non vale de nada, porque se está sen rematar. Pero aí o problema da Madalena non son augas fecais, ou si? Ao final, moitas das augas que se recollen van para augas fecais, señor Sardeña. O mellor problema é ese, señores. O mellor problema é que non teñen unha boa recollida de augas pluviais, eu que sei. É que non pensaron nunha recollida de augas pluviais. O mellor, ese é o problema. Xa, a ver, non pensan nun río, van pensar nas augas pluviais. É unha cuestión, non? Entón, aí hai varios aspectos que a min gusta intercambiar opinións, nese sentido estou no facendo, vale? Podo estar equivocado, evidentemente. Pero, a ver, da observación e do que me está dicindo hai cousas que non coinciden. É que era o río, porque, a ver, a auga ben a vin, é dicir, a auga que inundou, que alagou a parte de aquí, era auga limpa, era auga de río, non era auga de saneamento, de ninguna das maneiras. Entón, eu na parte da lá non, porque estaba bastante sucia, non sei, ao mellor estaba limpando tamén, porque aí había varias cuestións, non? Entón, eu que sei, aí non podo decir exactamente se era saneamento ou era outra cousa, ou eran pluviais, só, tamén pode ser. Pero eu que sei que teño claro que a da parte de aquí era claramente auga de río. O que se produce é un efecto de balsa, é dicir, vai embalsando hasta que reborda e vai facendo vasos comunicantes ata chegar ás casas do final. Por iso tardou un día en acabar de alagarse. Vale? Iso é así. De feito, unha das primeiras barreiras son os verxeles, que é o primeiro que se inunda. Entón, bueno, o que lles comento é que eu lles pregunto que teñen pensado facer. Bueno, agora pouco lles queda, pero vayan pensando nalgo, porque isto é unha cuestión de tempo. Non debe de quedar para o futuro, non? Non fagan o que fixeron, que os avisei de que as inundacións non esperaban, e que agora chegaron, e claro, marica non chores, non? Agora, os veciños teñen que vir protestar aquí, e pedir solucións, pero solucións non tengo, porque cartos non hai para iso.
nin no orzamento, nin nas propostas do POS, nin en ningún lado. E iso son moitos cartos, señor alcalde. Vostede é coñecedor do que fixeron en Sada co Río Maior? Pois exactamente o mesmo hai que facer aquí, con este río do Penso. Exactamente o mesmo. Entón, suxírolle que copie de Sada, que se poña en contacto coa Xunta de Galicia, que empecen a facer os informes que hai que facer. Por certo, pedinlle un informe de Viacua sobre o río, que parece ser que andamos facendo aí un informe, hai tempo xa, non sei se era para o xeral, non sei para que era, e non teño acceso a ese informe, está solicitado. E claro, buscar informes neste concello é como buscar unha agulla nun palleiro. A ver onde aparecen, ou onde desaparecen, ou onde se perderon, porque ao final, casta de tócame roque, non? Eu preguntolle por ese informe porque vostede ten que saber del porque foi nesta legislatura cando andaba falando dese informe. Gustaríame saber que fixeron, e para qué. Porque sobre ese río hai que actuar e hai que traballar. Vai por zona urbana, habrá que canalizarlo correctamente, a obra que fixeron é claramente insuficiente, non soluciona o problema, e aí estamos. Entón, suxerolles experiencia Sada. No seu día, cando se aprobou esa obra, xa lle dixemos que esa obra era un inicio de moitas outras obras que hai que realizar nesa zona. Evidentemente, somos conscientes de que esa zona requere moitas outras melloras, sobre todo para canalizar ben as augas pluviais que non están ben canalizadas. Esperemos que nun futuro, evidentemente, isto non é unha cousa que se vai a mañar nin en 2, nin 3, nin 5, nin 10 anos, porque as inversións que hai que facer en toda esa zona requieren moito diñeiro, por lo cual, bueno, sí que é verdade que hai que ir actuando pouco a pouco e ir facendo, ir corrixindo todos os problemas que ten esa zona do areal. Esperemos que nuns anos, pues, maioritariamente, coas as obras que se están planificando e coas obras que virán nun futuro, pues, se mellora notablemente esos problemas que teñen sobre todo de aguas pluviais. Estamos de acordo, señor alcalde, que son boas palabras, pero eu sempre vou ao concreto. Onde está o expediente? Porque además avisei, non dixenlle, as inundacións do Penso non esperan, aí estén. Onde está o expediente que vostede abriu sobre este tema? Porque eu se lle solicito un informe de Viacua sobre o río do Penso nesa zona, eu supoño que tería aberto un expediente. Se non me dan acceso a ese expediente, é que non o teñen. Entón, as súas palabras son moi bonitas, pero nin obras propostas, nin actuacións, nin informes, aquí non aparece nada. Entón, non é un tema prioritario, iso está clarísimo. Entón, o resultante, aí o teñen. É a realidade. Onde está o expediente aberto? E quero ver ese informe e quero ver se van facer o mesmo que fixeron en Sada. E para facelo de Sada hai que traballar, xa yo digo. Non se fai en 2 días. E hai que botar meses. E hai que andar aos sitios, e hai que falar con moita xente, hai que falar con outras institucións, hai que ter un respeto institucional, hai que ter todas esas cousas. A ver se son capaces. Bueno, agora xa non sei se xa dará moito tempo, pero bueno. Haberá expediente? Sente pregunta, señor Sardiña. Teño que ver a que informe se refiere. Haberá expediente? Expediente non hai, xa sei que non hai, vale. Entón, mire, a ver que informe é. Algún hai, que a Coages fixo un informe e además preguntara, de feito neste pleno. Non é algo que non lle preguntara. Se lle dixe, teño que ver que informe é. Que facía a Coages facendo informe sobre un río, que me chamaba a atención. A mí chamou a atención iso. Entón, preguntei neste pleno. Non tive resposta tampouco, no seu momento. Entón, está moi ben, son boas palabras, pero non. Xa son moitas. Tamén queríamos preguntar que foron facer a Fitur, porque a partir dunha foto non vimos máis nada, entón queríamos unha explicación un pouco do que pasou ali, con Cabanas. Ben, boa tarde. Pois, creo que debe ser a única persona no Concello que non sabe o que se foi facer a Fitur. Explíqueme, estou yo preguntando no pleno. Sí, pois a Fitur foise a representar o Concello de Cabanas en diferentes actos que ali se celebraron, un da Mancomunidade de Concellos de Ferrolterra, onde estamos incluídos na parte de turismo, e outro, a presentación do Plan de Sostenibilidade Turística en destino das Fragas do Eume, onde se presentou a comarca do Eume como destino turístico. Esa é toda a información que nos ten que dar, non?
Bueno, é un resumo. É un resumo, non? Resumo moi resumo, porque é que a esta corporación non lle explicou nunca nada sobre esa actuación. Entón, a ver, están dicindo tamén os compañeros da oposición, vostede, o mínimo que ten que tener un respeto polo pleno. O mínimo. É dicir, se estamos preguntando é porque non sabemos, non preguntamos por capricho, vale? Iso entendo. Segundo, se lle pedimos unha explicación, pois, dea, se lle fai falta algún dato máis, pois agradeceríamos yo tamén, pero con eses dous datos, concretamente non sei, o vídeo este que é do das fragas ou é do outro, de cal dos dous actos é, porque iso non o sabemos. É dicir, hai cousas aí que non... A ver, podemos ver noticias, pero unha noticia, aínda que a leamos en profundidade, non entendemos cal é o contexto, non sabemos exactamente o que pasou ali, é que non o sabemos. A ver, ten que entender un pouco a nosa situación, non nos informan, se nos tratan así, como, pues nada, como trapos, igual, non? É dicir, non, pues será o único que non o sabe. Pois mire, señor, perdone. É dicir, se estou preguntando será porque non o sei. E non me importa ser ignorante, né? A mí o que me importa é, quero saber sobre isto e quero preguntarlle. Respete un pouco, non? É básico nun trato normal de persoas. Digo eu, non estamos para andar así, pero bueno, ao final pues, acaba sendo un discurso de cascas de noz, non? É dicir, valeiro. Por qué? Pois digo, bueno, pois quedei como estaba. Se quere explicarme un pouco máis, por favor, agradecía yo, Bueno, en primeiro lugar, pediríalle un pouco de educación. A vostede. Estou na miña intervención. A vostede. Tener un pouco de educación, porque eu penso que na miña intervención non insultei a ninguén, como creo que vostede está facendo. Eu nin lle faltei o respeto a este pleno, nin a ninguén. Se contestou sobre este tema, falouse, non sei, penso que nos últimos plenos ordinarios, nos que hai, son os que hai rogos e preguntas, creo que se falou en todos. Creo que por lo menos dos últimos, estaba apuntando aquí o alcalde, seguro. Vou explicar, se quere, o Plan de Sostenibilidade Turística en Destino, que é un proxecto moi apasionante. Me alegra que pregunte, porque a verdade é que, por fin, pois, 5 concellos, 5 concellos coa Deputación da Coruña, co apoio da Deputación da Coruña, que foi fundamental, se sentaron xuntos a traballar por un turismo sostible, por algo que viñan facendo a nivel turístico nas Obrafragas do Eume, cada quen polo seu lado. Había as actitudes, bueno, as actividades que boamente podía facer cada concello pola súa conta. Por outro lado, había un traballo tamén da Deputación da Coruña, porque é a entidade que ten responsabilidade sobre o Mosteiro de Cabeiro, que é unha das xoias na parte cultural destas fragas, e, por outro lado, a Xunta de Galiza, que é a que ten a responsabilidade sobre a xestión do parque. Ben, pois por primeira vez os 5 concellos se sentan xuntos a debater que turismo queremos para este parque, que posibilidades temos, e ademais se aproveitan duns fondos europeos, que son os fondos Next Generation, para presentar un proxecto, que é o Plan de Sostenibilidade Turística en Destino, no que se inclúen toda unha serie de actividades que van desde o control de fluxo, que, por certo, me sorprende que diga que non sabe nada, porque vostede ese control de fluxo insultou neste pleno. Non sei se recorda, a mellor agora de refresca a memoria. O control de fluxo de visitantes, sobre medidas para unha promoción turística en conxunto, creación de roteiros interpretativos de avistamento de flora e fauna, que é un tipo de turismo sostible, respetuoso co medio e que está a ter moito auxe en espazos naturais. Se está falando tamén de electrificación e sistemas de alugueiros, van incluídos sistemas de alugueiros de bicicletas eléctricas, sistemas de transporte alternativo para evitar entrar con vehículos particulares ao parque, que é un problema que especialmente desde a pandemia, como un espazo natural que é, vimos como se incrementaron as visitas, xerando un problema, sobre todo onde teñen entradas con vehículos, nomeadamente en Ponte de Ome, onde hubo problemas graves de saturación. E logo van actividades propostas como concretas, como pode ser a creación dun área de caravanas en Cabanas, que é unha demanda tanto dos usuarios deste tipo de turismo, que, por certo, un tipo de turismo que nos últimos 2 anos se incrementou notablemente nas visitas a Cabanas, e que é un turismo que ademais deixa moita máis riqueza no territorio, e tamén unha demanda da veciñanza, que quere tamén que ese tipo de turismo este ordenado en un sitio con as condicións saudables.
noutros concellos pois teñen outras actuacións concretas. Onte, por exemplo, vimos que en Pontedeume pois xa unha desas actuacións é a adaptación dun edificio para un albergue de peregrinos, que é unha necesidade que les teñen. As Pontes teñen outras actividades concretas, en Monfero outras. E todos os concellos nos puxemos de acordo para poñer en marcha este plan, optamos a esta subvención e pois non debía estar tan mal cando nos conceden 1,5 millóns de euros para poñer en marcha este proxecto. Ao que hai que sumar o apoio, por certo, da Deputación da Coruña, que ten comprometido para este 2023 500.000 euros extra. É dicir, temos unha cantidade de cartos que podemos dedicar a construir un turismo de calidade. E entre esas primeiras accións, pois unha desas primeiras accións recollidas no plan de sostenibilidade era a creación da imaxe de marca dese proxecto e a presentación do primeiro paso da comarca do Eume como destino turístico único, en conxunto. É dicir, vender un produto turístico no que unha persoa que nos ven a visitar pois non teña un sitio onde informarse sobre nós, que podemos ofrecer, e xerar un fluxo de visitantes entre o territorio. É dicir, que unha persoa poida disfrutar de vir a Cabanas a disfrutar da praia ou acceder a pé por un dos accesos que eu diría que é o máis fermoso e o máis salvaxe acceso ás Fragas do Eume a pé. E ao mesmo tempo poida ser compatible con que vai a Pontedeume a tomarse uns viños ao Casco Vello, que vai a disfrutar dos mosteiros da Capela, o mosteiro de Cabeiro e o mosteiro de Monfero, disfrutar tamén da súa gastronomía local, e facer unha actividade de deporte de aventura no Lago das Pontes. E que todo iso sexa compatible e que os 5 concellos fomentemos ese fluxo de visitantes entre nós, que penso que é superimportante. E é o traballo que estamos facendo desde a área de turismo para desestacionalizar e diversificar a oferta, que hasta agora, todos os anos que leva vendo, por menos que se traballa turismo en Cabanas, estaba centrado únicamente na praia. Non sei se quere que siga afondando no tema ou con isto lle queda claro. Sí, isto era o que lle estaba pedindo, claro, que nos explicase un pouco o que están facendo. Porque, ao final, pois parece ser que pedirlle explicacións e que saia desa casca de noz, non baleira, e que nos explique realmente o que está facendo, pois custalle. Entón, entendemos, e iso non é ninguna... Eu, en ese sentido, estou dicindo o que vin. Se non lle gusta, ben, eu en calquera caso non estou faltando respeto. Vostede falta o respeto no momento en que di que a corporación xa ten que saber. Iso dio vostede. E sí que falta o respeto, vale? Que quede claro. A ver... A explicación, sí, agradecemos ya, de verdade. Sí, por fin sabemos algo máis do que andan facendo e do que explicado. Podemos estar de acordo con algunhas cousas, con outras mellor habría que matizalas, o que queiran, pero, a ver, por lo menos falar como persoas, non andar así como a trapos, non? Tratando os demais como a trapos. Suxerimos que sigan traballando por aí, pero hai moitas máis cousas que se poden facer. Sería moi longo neste pleno explicadas. Outra cuestión relativa á situación das licencias de obra e á xestión da biomasa. Segundo acta de que podemos ver da Xunta de Delegados do 14 de decembro, foron ao Servicio de Asistencia a Municipios para preguntar por estes dous asuntos. Destes dous asuntos preguntamos no pleno porque estaban atascados, moitos deles con atrasos importantes, e ata recentemente vimos na televisión de Galicia o caso dunha familia deste concello que leva sen contestación moitísimo tempo, 8 anos poñen ali, iso é unha cantidade de tempo impresionante, non? 2 legislaturas, vamos dicir, a ver, que era a anterior, sí, vale, pero esta tamén xa vai acabada e tampouco, dicir, ao final, nin co actual, nin co anterior, nada. Queríamos facer algunhas preguntas, é dicir, antes de ir á Deputación, pola xestión das licencias de obra, pola xestión da biomasa, que lles indicaron os servizos técnicos municipais que deberían de facer? Esa é a primeira pregunta. Creo que se comentou no anterior pleno, había bloqueo de algún expediente concreto e se puso unha nova persona responsable para xestionar os
os proxectos de biomasa. Tanto proxectos de biomasa, a ver, aquí englobo todo un pouco, tanto proxectos de biomasa como licencias de obra, porque están de obra maior, claro, neste caso, son as que están... Sí, son casos concretos e están falados coa persona que está ahora responsabilizándose diso e bueno, os que podrían ter algunha complicación extra que retrase un pouco máis a súa posta en, bueno, a súa solución definitiva, pues creo que quedarán resoltos pronto. Que lles indicaron na Diputación, porque pues, polo que vemos aquí, pues, sí, están solucionando iso, pero na Diputación que lles dixeron en relación a resolución destes expedientes, porque foron ali facer esa consulta, que lles dixeron? Sí, nos indicaron algún paso técnico que deberíamos de seguir, resolveron algunhas dúbidas que tiñamos como no equipo de goberno e bueno, pues, é o que nos levou tamén a reafirmarnos nesa necesidade de cambiar a persona responsable de gestionar esos expedientes de biomasa e apurar as licencias. Cambiar a persoa responsable. Bueno, vale. Iso tamén, bueno, eu agardo que non empecen a botar culpas aos traballadores municipais, porque xa teño escoitado algo. Entón, agardo que non utilicen ese tipo de sistemas, porque realmente son pouco productivos, o que hai que buscar é resolver as cuestións e solucionar o que hai que solucionar. Neste caso, pues, no tema das malezas hai máis que solucionar que de responsabilidade política, igual que no das licencias, que de responsabilidade dos traballadores, xa eu digo. Entón, aí, pois, eu suxerirles que actúen políticamente, que xa está ben. Sí, por responderlle a iso, nunca escoitará este concelleiro falar mal de algún... No. Bueno. Non sei se todo o mundo pode dicir o mesmo neste pleno. Bueno, eu que lle digo é o que está facendo vostede. Porque tamén mo din, non vai a pensar que a xente non fala. Entón, teñen bastantes problemas, Teñen bastantes problemas. Ben, Plan Xeral de Ordenación Municipal, que tramitacións houbo sobre este asunto? Novas dende fai 2 meses. Pois estamos pendentes de solucionar un tema con Costas, que nos informen, así foi o consello que recibimos, de intentar tratar políticamente, porque Costas nos pide agora a traducción completa do Plan Xeral. E, bueno, como entendemos que traducir un plan xeral con todos os seus tomos, todas as súas lendas e todos os seus planos é un traballo xa non só inxente, senón tamén que habría que contratar externamente, porque habría que traducilo e é un traballo que non é asumible por ninguén que non sexa especializado. Pois estamos intentando traballalo políticamente coa Dirección Xeral de Costas do Estado para ver que solución nos dan. Pois se lles piden esa traducción, porque xa levan con esa traducción desde que levo preguntado neste pasado ano, pois igual, é dicir, ao final é un problema político. Sí, é que empezaron pedindo un tomo, o sea, empezaron unhas separatas e agora piden o plan xeral completo. Hai unha lixeira pero importante diferencia. O outro está entregado, o outro xa foi enviado o que pedían ao principio e foi cando nos requeriron que enviásemos o plan xeral completo. Bueno, iso así, hai traductores que fan esas cousas, especializados, que se dedican a esas cousas, nada máis. Iso non ten máis historia. Outra cousa que teñen que ter cartos consignados e teñen que facer as cousas, claro, iso xa é outra parte política tamén, neste caso. En relación a compra dos terreos do 8, que fixo dende fai 2 meses, que foi a última vez que lle preguntamos ao señor alcalde sobre este asunto, sobre a compra deses terreos do 8. Vale, pois sobre a compra dos terreos do día 8 xa se tiveron reunións co banco neste caso, que é o propietario da finca.
tamén coa inmobiliaria que leva o tema. Estamos recabando toda a información, de feito, a Secretaría informou o día 20 de cales son o procedimento para realizar a compra deses bens. E tamén estamos facendo unha tasación do custe real de valorar económicamente esa parcela. Entón, bueno, pues esperemos que nas próximas semanas barra meses, esperemos que canto antes podamos realizar a compra dese ben. En principio, o Concello imos a intención deste Concello é comprar esa parcela para facer unha zona de dotación municipal. Ben, son parcelas, non? En principio, as que se vendían, conxo. Son dúas. Si, son dúas. Ah, son dúas. Vale. Vale, porque como fala de parcela... Porque sí que... En realidad son dúas parcelas urbanas. Bueno, sí, pero bueno. Urbana rústica e urbana, sí. Sí. Xa me pode decir o número de expediente administrativo para pedilo? Bueno, pois solicitarei o consulta. Vale. Do día 20, non? Fai 5. Ben, seguinte pregunta. Vimos neste último mes o anuncio de que con unha gran superficie, bueno, que é unha superficie comercial que se vai instalar en Fene. Que opinión lle merece o goberno local esta nova? Na parte do polígono de Fene, claro, na parte de Vilar do Colo. Que opinión lles merece? Non sei que quere que opinemos. Se se refire ao que xa preguntou nun pleno anterior sobre se se podía facer en Cabanas, creo que xa se explicou naquel pleno que actualmente se unha superficie tipo a que se vai instalar en Fene solicitase para instalarse en Cabanas, agora mesmo con a legislación actual podría facelo. Agora mesmo con a legislación actual podría facelo. Vale. Nota da Xunta de Delegados do 20 de abril, pois parece que de 2022 o tenente alcalde e o técnico municipal consultaron tamén a asistencia a municipios sobre a instalación dun proxecto empresarial que amosou interese por instalarse en Cabanas. Podenos aclarar que proxecto era? Sí, era unha empresa de xestión de biomasa, non de... bueno, quero dicir a palabra técnica. Era de tratamento de bioresiduos, eran bioresiduos que era en principio compatible si tuveran o espazo necesario, pero bueno, os propietarios das que se podría ubicar, porque sería un sistema de alugueiro de fincas por un período de tempo, pues non amosaron interese. Entonces, pues non se pudo avanzar máis. A consulta en asistencia a municipios foi para saber se ese tipo de empresas podía ubicarse onde pretendía ubicarse e cales serían as condicións. Vale. Por certo, que me quedo de antes, porque, ainda que na noticia da TVG decían que estaban mirando con Seaga o tema das franxas e todo iso. Nos, pola información que temos, información da Valedora do Pobo, por certo, a quen responsabilizou o Concello sobre a xestión de determinada, bueno, que son esas franxas, as segundas franxas de biomasa e todo iso, non? As primeiras, que son as das estradas e todo isto, e as segundas tamén, non? En calquera caso, gustaríanos aclarar quen é a persoa responsable da tramitación dos expedientes de maleza. Porque, bueno, quen é o funcionario ou o persoal, quen é o persoal, que é importante saberlo. Concelleiro e persoal relativo, porque para dirixirse a eles, claro. O persoal de municipal e o arquitecto municipal. Vale. E persoal político? Pois agora a área de medio ambiente. Medio ambiente. Vale. De acordo. Despois, xa para rematar, tiñamos dúas preguntas relacionadas.
houve un acto informativo en Laraxe sobre comunidades enerxéticas e enerxía solar. Enterámonos por este acto, unha polos veciños que nos dixeron que lles chegaran cartas co membrete do Concello, e dúas, despois pola página web municipal e máis polos medios de comunicación. Parece ser que o acto estaba organizado polo Concello e a nós, membros da corporación, non se nos informou formalmente de nada. O sea, parece ser que aos veciños tampouco lles enviaron a todos, polo visto, non chegaron a todas as casas, non sei que pasou aí, ou algún problema. Pero a min como membro da corporación non me chegou nada que eu saiba. Pode haber un erro, pode mandar algo, pero eu non o vin. Entón, querías preguntar por que non convidaron o resto da corporación a ese acto. Mire, ese acto foi un acto público publicado na página web e redes sociais do Concello. Creo que como todos os actos que organiza este Concello, cando se convida, penso que cando se convida, polo menos das áreas que eu xestiono, cando se convida a unha persoa ou ao resto da corporación e cando hai por un evento tipo a inauguración do centro de interpretación que se mandará a invitación. Non sei o resto de áreas se sobre os actos, como pode ser unha obra de teatro, se manda invitación específica a toda a corporación, pero bueno, entendo que sería unha cuestión de estar todos os días enviando porque se publica na página web para toda a veciñanza. Sobre as cartas enviáronse a todas as vivendas nas que están afectadas por esa primeira opción de desenvolver unha comunidade enerxética local que ten unha limitación xeográfica contemplada pola lei actual, únicamente non se deixou naquelas casas que non teñen buzón. Iso fíxose na parroquia de Laraxe, porque a parroquia que, en principio, para posta en marcha, se ao final se chega a poñer en marcha nunha comunidade enerxética local, reúnen unhas condicións que a fan moi axeitada, tanto pola súa ubicación, pola densidade de poboación e de vivendas, e isto despois se pretende levar a outros lugares do Concello. Pero que fora en Laraxe non quere dicir que chegara a todas as vivendas de Laraxe, porque hai áreas de Laraxe que polo radio que permiten actualmente, como le dicía, pola legislación vixente, as comunidades enerxéticas locais non englobaría todas as vivendas. Iso non quere dicir que calquera veciño non pudera ir. De feito, hubo xente de outras parroquias, tamén da parroquia de Laraxe, pero que non estaban incluídas nesa zona, que se interesou polo tema e asistiron a esa charla sin ningún problema. Era un acto aberto a todo o mundo. Creo que como todos os eventos que fai este Concello, que son abertos a todo o mundo. Ben, recoméndolle que non compare as obras de teatro co que fixeron en Laraxe. Eu recoméndollo, simplemente, é unha recomendación persoal. Porque é distinto, totalmente distinto. Unha cousa é unha obra de teatro, pois que están veciños, que queira, decir, son cousas distintas, é un arte lúdico, non? Mentres que o que fixeron en Laraxe, en teoría, que non presentou foi o alcalde. Entón, iso non é unha obra de teatro. E o mínimo que deben de facer cando hai un acto dese tipo están. É dicir, eu simplemente é unha cuestión protocolaria, nada máis. Agora, vostedes saberán de protocolo máis que a min, seguro. Pero a min realmente non me senta nada ben que fagan esas cousas así. Non me senta nada ben. Non vin nunca. Nunca. É a súa maneira de entender as cousas, pensan que publican na página web e xa está, e se te enteraches 2 días despois porque non tens que estar ali dándolle o clickbait á página web todos os días, que, a ver, un pouco de diferencia. A ver, pode haber un erro que nos mande un correo que vaya para spam directamente, iso pode ser, pode ser un erro perfectamente tal, pero, saben, hai cousas que realmente, pois sí, inauguración do CIN, a ver, pois isto están falando dunha cousa que ten a súa entidade, pois a creación dunha comunidade enerxética, descoñecemos se hai un expediente sobre isto aberto no Concello. Hai expediente aberto sobre isto no Concello? É que non ten que haber expediente, porque... non ten que haber expediente? Non porque era un acto informativo. O sea, era un acto informativo para dar a coñecer que son as comunidades enerxéticas locais, coñecer tamén que interese hai,
e que a xente se poida apuntar e coa xente que se apunte esta comunidade avanzar, se é posible, se é viable, poñela en marcha, que o gallao sexa, e no caso de que sexa viable e que o Concello quera introducirse nesa comunidade enerxética local, que habrá que decidilo e o terá que decidir este pleno, sería unha participación como un socio máis desa comunidade enerxética local. Nin máis nin menos. É dicir, É que claro, con mesmo poder de voto e tal. Pero eso o decidirá o pleno no seu momento si esta comunidade vai adiante e si este pleno decide que o Concello se introduza nesa comunidade enerxética local. con máis razón, lle insisto que non compare unha obra de teatro con iso, porque efectivamente, se queremos formar parte dunha comunidade enerxética, vostedes terán que ter, bueno, menos, a mínima diferencia cos seus compañeros de corporación para presentarnos que é iso, porque se en algún momento nos van pedir o voto, despois que nos vai dicir, como nos dixo antes, que, bueno, pois ustedes xo teñen que saber, non? É dicir, por que preguntan isto? Non se dá conta das cousas. Eu estou expoñendo o que vexo. É dicir, entón, preguntamos, informámonos, sabemos de que vai a cousa, pero, a ver, realmente revisen o tema de protocolo porque teño moi esquecido. Mais aínda, intentando facer a este Concello socio de algo que estes membros da corporación nin poideron ir a esa reunión porque non foron avisados, como tal. Porque eu cando teña que votar por ser socio desa comunidade enerxética pois sexa, non? Pois, que lle vou dicir a vostede? Mire, pois o acto de informativo vostede non me convidou. Que lle parece? É importante para vostede, o mellor? Pois non, evidentemente que somos trapos, non? É dicir, aquí, así de claro. Acabo de comprobalo en demasiadas cousas xa. E unha, e outra vez. Miren, e última pregunta xa nos vamos. Sobre comunidades enerxéticas, ben. O Concello de Cabanas ten nestes tellados, aquí arriba, ten placas solares, tanto no que está en riba da alcaldía como no que está na ala leste do Concello. Bueno, leste-sur, aquí está un pouco raro. Entón, fixéramos unha pregunta sobre estas placas solares ao comezo da legislatura que non tivemos resposta. Porque non tivemos. Non sabían, ou non sei, informáronse, non sei. Entón, claro, volven outra vez a falar, neste caso, diante dos veciños sobre placas solares, pero a nosa pregunta é por que estas placas solares que están aquí no Concello non foron utilizadas, ou non están sendo utilizadas, ou non fixeron algunha proba piloto, porque isto seguramente que, tendo parte do Concello, pois sería bastante productivo a estudar cal sería o rendemento nesta zona da enerxía solar e todo iso. A ver, sería moi interesante, non? Eu creo. E claro, sorpréndeme que vostedes fan estas cousas así en pirueta, de tripe mortal con tirabolzóns, pero despois resulta que o que é aquí, na propia Casa Común Consistorial, tendo medios instalados, que non sei cales serán as condicións, porque neste momento incluso hasta se mete auga na alcaldía, porque poden comprobar, seguramente derivada desas obras. Non? Claro, con eses medios, como é que non hai un maior estudo profundo sobre ese tema e pode haber colaboración a hora de constitución destas comunidades enerxéticas pois xa con información máis concreta, técnica, e máis necesaria, non? Eu creo. Entón, gustaríame que me explicasen que pasa con iso. Pues sobre las placas solares, señor Sardeña, ya estivo aquí unha empresa revisando as placas, porque a intención que temos de poñelas en funcionamento, porque sei que é verdade que é unha mágoa ter placas solares e non usalas. Non? Sei que é verdade que son placas que teñen máis de 10 anos, que xa están non van a ter xa pola tecnología, xa non van a ser tan productivas como as de hoxe en día, e logo maiores, pois posiblemente moitas teñan problemas técnicos, non? Sí que é verdade que xa villeron unha empresa especializada en placas solares. Estamos pendentes de que veñan outra vez para revisar ben, porque hai uns mecanismos que creen que están dañados, posiblemente haya que cambiarlos, vale? E logo probar a instalación, porque esa instalación non entendo moi ben como,
se puxo e nunca se chegou a conectar á red municipal nin nada. Está o cuadro definitivo onde termina a instalación e non está conectada nin ao concello nin á rede. Entonces, bueno, pues sí que é verdad que hai que iniciar todos os procedimentos legais de dar de alta a instalación e estamos nese momento. Vale, así que esperemos que, bueno, pues 2 meses ou así podamos ter polo menos encamiñado o tema. Pero sí que é verdade que ahora mesmo as placas están revisadas, estamos pendentes de que veña unha vez máis os técnicos para ver concretamente todo o que hai que cambiar. Xe tiñamos un presuposto máis ou menos do que había que facer, pero bueno, hai que actualizarlo ben, porque, bueno, os precios cambiaron e, bueno, esperemos que nas próximas semanas podamos ter máis información. Vale, moi ben, pois rematei. Grazas. Moi ben, pois moitas gracias a todos.